Ola a todos e benvidos un día máis a Cotío Como xa sabedes, o noso espazo de entrevistas en Badal Televisión. Hoxe está con nos Manuela Mil, membro da directiva da Asociación Aspadisi, de persoas con discapacidade de aquí do Carballiño, para falarnos un pouco desas obras de construcción desa nova residencia e cando poderá estar en funcionamento. Que tal, Manuel, como estás? Boi, boa día, María. Bueno, pois pues, como acabo de comentar, pues, agora mesmo está en construcción esa residencia para os usuarios de aspadisi unha necesidade, non? Sí, bueno. eh, evidentemente, eso está claro, é eh, unha necesidade porque cada ano que pasa os usuarios dali claro. pois pues, teñen un ano máis, xa son, teñen unha media de idade alta, en torno, alta, vamos, alta sí. para o que significa a discapacidade no sentido de que teñen xa pues, unha media de 42 anos, uh -huh. hai polo menos tres que teñen xa 60 anos, e uh -huh. o feito biolóxico está aí, de feito, bueno, faleceu o pai de, de un usuario que está, además, en unha situación bastante penosa, e faleceu o pai, pois, pues, agora neste Nadal, non? Uh -huh. Entón, queda llanai, que está encamada a bueno, unhas situacións un pouco sí. Complicada. uh, complicadas. E entón, pois, pues, a necesidade de residencia pues, estaba aí. Xa eles fai anos xa que, que, que querían ou reclamaban poder ter unha residencia onde vivir. Ali mismo, no centro ocupacional, porque iso é ideal. Viven claro. ali, xa fan no centro ocupacional as súas cousas, que, que por certo, no centro ocupacional non están ali como floreros. No, é dicir, eles, claro. eles fan traballos adaptados ás súas capacidades. Eh, teño xa contado máis dunha vez, pois, pues, por exemplo, unha empresa de Carbeño como é Cofles, que fai bolsas de papel, de plástico, uh -huh. en fin. E ele llaman dos os componentes e eles os montan ali. Sí. Ese, ese traballo eles sí si o poden facer, ya, o que fan. Depois chega a Nadal, pois pues, teñen encargos pues, de empresas, de concellos, para, para facer eh, manualidades eh, de uh -huh. regalos, sabes? Sí. Entón, pois, pues, mesmo nestas vacacións, que estuveron na casa, seguían pues, traballando nas súas casas. Uh -huh. Pero, bueno, eso que queren é socializar, é estar xuntos. Claro, sí, bueno. Eso é como calquerse ser humano, como nos pasa a ti ou a min. entón o, o ideal é poder tener unha residencia onde poder vivir e xa facer pues, a súa vida, terían a súa actividade como teñen ahora e uh -huh. punto. Por eso se iniciou este proxecto, porque era o soño que les tiña. Ora que iniciamos esta campaña de donacións, alguén poden dicir e por que esa administración non fan esta residencia? Que, en principio, uh -huh. é o primero que podes pensar, oi, que sea a xunta de Galicia, que sea o Estado, que sea quen sea, uh -huh. que fa unha residencia e tal. O problema está en que se si unha administración fai unha residencia, a administración decide quen entra e quen non. Se claro. na xunta de Galicia fai residencias para maiores, e xente con dependencia, e con poucos recursos, establece un baremo, e despues eh, a xente vai entrando nas residencias, pero entran cando queda unha plaza libre. É dicir, se queda unha plaza libre no barco, sí. e a persoa que lle toca, o que está en lista é do Carballiño, pero se ten que ir para o barco. E aquí sucedería o mesmo. Entón, para evitar eso a única posibilidad é facelo con recursos propios, digamos, de forma privada. eso eso non exclui que as administracións poidan aportar sí. axudas. E ese é o modelo que se elixiu. Porque desta forma, unha vez que este a obra concluída, será a propia Xunta Directiva a que terá que establecer unhos novos estatutos donde que deixar regulado o uso e funcionamento da residencia e que ten prioridade para e que non. Como hai, hai 24 usuarios e non todos seguramente no futuro van ter a necesidade de vivir aí, ben claro. porque a familia é grande, hai irmãos, bueno, as circunstancias que se echan, pero outros si van ter que vivir, pero van a quedar plazas libres. Entón, esta residencia non se fai con uso privativo solo para os despedixes, se hai plazas libres porque non vai claro. poder ocupálo, pois, un un neno ou unha nena de Ourense con esta discapacidade. E deso se trata, non? Por iso a residencia vai a 32 plazas, porque é o máximo que se podía facer, daza seis habitacións dobles e, e punto pelota. Unha vez concluída, eh, nos pondremos xa na, na seguinte fase que é empezar a ocupada, non? Uh -huh eh, postos de traballo, eh, proveedores de carballiño, etc. Ao final é un ben incluso desde o punto de vista económico para a claro. propia vila e a comarca, porque estamos falando, sabes María, dunha asociación que non só ten usuarios de carballiño, sí, ten de sei. toda a comarca. Hai tres do Maside, de Cenlle, do Ribeiro, Cato Rivadave, en fin. A idea é pois, dar cobertura pois, a toda a comarca de forma prioritaria entre comillas uh -huh. e despois as plazas que queden libres pois ofertálas xa para sí, para quen queira, uh -huh. incluso a Xunta de Galicia que pode conveniar plazas. Uh -huh. Porque habrá xente con moi poucos recursos, non que non terá, claro. decir, eso non se trata de facer a residencia, pois eles van a estar aí gratis, non? A residencia claro. ten un gasto. Sí, decir, facemos claro, todo, claro, como sí, todo. Sí, sí. Faise sin ánimo de lucro, aí non se vai buscar unha ganancia, vaise uh -huh. buscar ou sí. que genere os suficientes ingresos para, para mantela, manterse, claro. para pagar costes de personal, alimentación, electricidade, gas, etc. No. Esa é a idea que se busca. ¿no? Uh -huh. Entón, en esa labor estamos. estamos. Eu un pouco estou sendo a cara visible por Por que? Pois pues porque, pois, pues, por, bueno, quizá porque son moi conocido no pobo, non? É sí. normal, moitos anos no instituto, miles de alunos que pasaron por aí, uh -huh. na política tamén estuve, bueno, por esas circunstancias, nada máis. Pero detrás está a fina presidenta que leva aí sí. toda a vida, está o equipo directivo, está a Rita Directora, a persona uh -huh. que traballa aí, Están os pais que forman a, a xunta directiva e a propia asociación. E, pois, pues, están outras entidades que están apoiando, claro. por mencionar unha, pois, pues, a agencia Cerver, non? Que é uh -huh. o que está aportando o, o soporte burocrático, non? Porque todo isto, facer unha obra non é só facer unha obra, no. eh? é un papeleo, bueno, <laughs> <serie de cos. risas> entón, de todo é de forma desinteresada. Uh -huh. Bueno, contanos un pouco como van esas obras, non sei se si sabedes máis ou menos para que sí. mes se podría estar xa en sí. funcionamento. Sí, o cálculo que temos é que dentro dun ano estén rematadas. Uh -huh. As obras van moi ben, empezou algo lento, pero agora colleron velocidade de crucero, uh -huh. e xa se botou a primeira planchada, botarás a segunda, eh, a coberta, e xa... e xa despois o resto do interior, non? Sí. A reñarería, fontanería, electricidade, ben, todo eso. Eh, van a moi borrimos, están traballando incluso os sábados. Uh -huh. É dicir, o que urge ahora é chegar a facer a coberta porque as obras ao principio os usuarios, os nenos e as nenas estaban ali pero chegou xa un momento de obra que era imposible porque era peligroso mentras boten as planchadas non poden estar ali hai moitos ferros apuntalando bueno, peligroso, entón tiveron que salir e de forma provisional están, están un baixo ali en frente a, a Correos uh -huh. onde había unha, unha guardería antes que sí. por desgraza tuvo que pechar outra, outra, outra consecuencia máis do COVID, por, por desgraza. Mm. E, bueno, pero o local adecuase moi ben para, para o traballo que les fan, e van estar aí, calculamos, sobre tres meses. Então, canto antes, acabemos claro. a coberta, antes, antes de mm -hmm. E, e xa digo, os cálculos son dentro dun ano. Vamos, é sei que estaba no contrato que con a empresa. As obras empezaban en setembro, a, a finalización fala de 13 meses e medio, e iso é o que ten que cumplir entón, final de dezembro ten que estar rematada despois ven a segunda parte que é a equipación claro. mobiliario e todo eso non? Uh -huh. pero bueno, o importante primeiro é facela despois toda a no, tala pues, de... sí. para que se poida vivir ali e pois xa entrarían a, a vivir ali uh -huh. E, bueno, contanos un pouco como estará distribuída esa primeira planta, digamos, para esas 32 sí, plazas. Aí son 16 habitacións dobles, uh -huh. con, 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 con baño incluído. Despois hai unha, hai unha sala común, E despois xa na planta baixa xa estaban as cociñas xa, sí, xa, xa hai cociñas uh -huh. para poder elaborar ali a comida, que xa é o ideal poder elaborar ali non? Entón teñen xa todos os servicios hai que dotar tamén despois evidentemente dunha, pues, unha lavadora industrial unha secadora industrial Toda a equipación que, como calquer, o fogar, sí. ni máis ni menos. A gran escala, digamos. A gran escala, pero, exacto. Sí. Entón vai haber espacio máis que o suficiente. Entón a idea é moi sencilla. Eles viven al riba, a día da mañá baixan po centro ocupacional, que sí, sí. é a primeira planta, e ali fan os seus traballos todo o día. Hai un comedor tamén, é dicir, uh -huh, está sí. como calquer. Vamos, quero dicir, que a residencia que facemos eh, xa ten moita, moito feito, por así claro. dicilo porque xa, hai, xa sabes que hai dúas plantas que sí. están, aparte, unha uh -huh. un amplitud moi grande, hai baños por todos os lados, é dicir, eh, está sí. moi ben, non? E, e xa te digo, xa é o, o, o que da hora é a financiación, que é a parte importante, uh -huh. porque neste, neste mundo hai ideas, hai proxectos, pero... pero falta... Pero... <laughs> Eu recordo que cando era concelleiro, o un director de director do instituto, viñanme con algún proxecto, primeiro que lle decía, canto costa. Claro. E, <laughs> despois se si o proxecto é interesante e, e se hai financiación para facelo, pois sale para diante, e senón non, non pode ser. Claro. Entón aquí botámonos un pouco a piscina, uh -huh. había agua, pero, pero, non, pero non, non estaba cheia. <laughs> entón, entón, ainda que hai xa aportacións comprometidas das institucións, uh -huh. non vai ser suficiente para, para acabar a obra. Por eso empezamos esta campaña de, de sí. visibilidade do proxecto para que a xente sepa dele e faga donacións, non? No? Uh -huh como lle pode facer donacións a calquera ONG, que claro. todas teñen o meu respeto. Pero as Aspadisi ten unha particularidade, que é para a xente con unha discapacidade moi determinada, uh -huh. e é de Carballiño. Está uh -huh. situada en Carballiño. Cruz pois, é universal, sí. é mundial. A Cáritas é, funciona en todo o Estado. Uh -huh. Pero as Aspadisi só aquí. Entón, iso é o que quero que a xente faga esa reflexión. É dicir, e é unha... É unha, unha unha circunstancia que lle pode pasar a calquera. Sí, claro. Calquera pode ter calquera parella, un fillo ou unha filla con discapacidade, ou ter un irmão, ou ter un sobrinho, un primo, etc. etc. Entón os pais chegan hasta onde chegan. Sí, claro. e eh, que tamén están aportando para esta obra, pero eh, queda outra parte que non que é necesario recurrir pois pues, á doazóns, que é o que fixemos uh -huh. todo este mes e vamos sí. seguir todo o ano hasta rematar a obra. Uh -huh. Este mes quizá incidimos máis porque por a razón de que as doazóns teñen a, a a unha asociación como é EspaDix e que é de utilidade pública, uh -huh. teñen os beneficios fiscales importantes á hora da declaración da renda. Ton, claro. Por iso incidimos moito neste mes para que na claro. próxima renda xa poida a xente beneficiarse. Pero eso non significa que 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 no resto do ano non poidan dar, poden dar claro. e se beneficiarán na seguinte declaración da renda. Uh -huh. Então seguiremos insistindo, eu personalmente pois tamén me estou implicando moito, porque non é o mesmo escoitar unha publicidade as e tal, se che queda, che chega un lugar frío, sí. Não. a que se é unha persoa que se olle, mira, este problema, que se parece así, si... sí, mais... e, e isto, olle, estamos falando, eu creo mm. que de cantidades asumibles, é dicir, se si tu donas 50 euros, de por recuperas 40 na declaración de renda, en realidad claro. só dar 10, sí. é decir, non, si, eu entendo que olle, as circunstancias de cada un son as que son, mm. eu non entro nin salgo, pero que penso que hai cantidades que a xente pode asumir. Si. Sí, Poñoche -se, por exemplo, hai unha donación de 5 euros. Uh -huh. Pois se cada ten esa donación para a persona que o fixo eh máis importante que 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 outro que que, que donou 100, pero que ten claro. moitas máis posibilidades, non? Entón hai que razonalo. Bueno, claro. desde punto de vista sua, e cada un, pues, evidentemente sí. cada un, como digo, da súa capa fai un sailo, pero pero o que se trata é que mm, a xente pense na importancia desta obra. Mhm. Uh -huh porque son allas padís e tal, saben que hai algo aí do, do, sí. En do auditorio, pero pouco, a veces pouco sí, máis. Sí, pero no? a veces non Entón, sabemos. Pero unha vez que sí. unha xente entra ali a ver o que se fai, cambia por, por completo o sí. concepto. Seguramente. E entón, pois... Pues, bueno, estando eh... cos rapaces tamén, indudablemente. Sí, bueno, eso está, los son cariñosísimos, son <laughs> sí. moi afectivos. Totalmente. O COVID eh, pasou factura porque... Para todos. Claro, pero para eles máis cariño, sí. persona que chegaba ali, daba un abrazo, bicos... Sí. claro, todo eso ahora, e, e, ahora no non pode se ser. Ahora claro. unha afectividade que, que é tremendo, ¿no? uh -huh. Entón, pois, pues, eu creo que é unha obra que merece a pena facelo e eu, bueno, involucrei-me hasta as cachas, como se sabe dicir, pero <laughs> nadie me obligou. No, claro. É unha decisión libre miña, que como tempo libre, como, como afortunadamente teño bastante, pois, pues, dicen, pois, pues, pues, veña, eh, vamos a, a meter no que a fondo. Claro. Por eso entrei na directiva, bueno, na directiva porque, porque, oye, porque toda, todos os países me, me aceptaron de bo grado, ¿no? eu tampouco sí. entrei, no, bueno, está claro. sí, sí. aí por a miña propia voluntad, máis, no non. Pero bueno, moi contento. a campaña de financiación está marchando bastante ben, esperemos uh -huh. que funcione mellor ainda, porque este ano queremos dedicarlo xa a segunda fase, que xa vira empresas, a bancos sobre todo, a sí. bancos sobre todo porque son os que máis teñen. Sí. e entón, hai aquí bancos importantes que están radicados aquí en Carballo, mal será que non colaboren, mal que non só hai cobrar comisións claro. por calquera cousa. No, no, eh, sí. os bancos eh, que teñen moito diñeiro, moito poder, se teñen que involucrar nisto, e se, se non involucran, malo. E o que non o faga pois pues, direi publicamente que o banco non se involucrou, para que a xente polo menos o sepa. A ver, realmente é pois, un ben social que todos sí. deberíamos... Sí, sí. Por lo menos toca o corazón un pouco. Sí, eu creo que si, sí, que máis ou menos cada un despois de todas as posibilidades, atón de poida vai. Uh -huh. vai. E se te digo, este é a fase que vamos facer este ano, e empresas, bancos e concellos, uh -huh. os, os dazoito concellos da comarca. Pois pues iría a falar con todos os alcaldes ou alcaldesas, explicar a situación. Uh -huh. algúns porque se teñen veciños do propio concello uh -huh. aquí, E outros porque entenden, e creo que a resposta vai ser positiva. Sí, seguramente entón, sí. Entón, pois, eh, a financiación total non nos dá medo, pero, bueno, sí, un pouco de respeto, porque non estamos falando de catro duros. No, claro. Bueno, entón, pues, mais bueno, de un xa... millón de euros, digamos, <laughs> que non é unha sí, broma. Sí, xa non é unha broma, non. Entón, pero, bueno, estamos ilusionados e uh -huh. eu confío que sexe unha realidade máis pronto que tarde. E, bueno, recórdanos un pouco que hai que facer para poder doar sí, e darmos para... a para facer doazóns, pois pues, uh -huh. nada, é simplemente ou ben na propia asociación. Sí. E entregar ali a cantidad que estime pertinente, repito, hasta 150 euros hai un beneficio fiscal do 80%, uh -huh. a partir daí a do 35% ou xa a través dunha entidade bancaria, ben por, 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 sí. por calcar medio da casa telemático ou ben na propia entidade. Donde, en que entidade bancaria se pode facer? En calquera das 6 cae no Carvelleño. Temos uh -huh. contas en todas o número de conta é visible se pois, calquera entra en Madal novas no, no jornal digital, sí. ali están expostas e en outros medios de comunicación uh -huh. de Carvalleño tamén e, e nada máis, e hora de facer a doazón é importante poñer o concepto doazón para Aspa e o DNI, uh -huh. que eso sí que eh, vamos ora no mes de Xaneiro a no, final de Xaneiro, principio de Febreiro a mandar xa unha relación das doazóns que hai feitas a facenda pero hai que incluir de ni. Entón, claro. pois, a maioría da xente non o fixo, faremos comunicados públicos no sentido de que de que chamen as padixas uh -huh. simplemente e e sí, e lle digan o de ni. No de ni. Uh -huh. Para que non vai pasar nada aínda que eso non se fixara tampouco, porque tú tú agora de facer a declaración da renta por doazón tanto. Claro, sí. e a Hacienda non che vai reclamar normalmente, uh -huh. e se se reclama, pois nada, a xente vendría a expadir se si se lle fai unha certificación sí, de que donou, do claro. nou, e con eso xa está o problema solucionado. Pero si, si se se dá o DNI, a Hacienda xa automáticamente meten sí, en so base rápido. de datos uh -huh. e xa non hai que andar dando voltas, uh -huh. vale? Calquera deses medios, pois, pues, é válido. Bueno, quería preguntarxe tamén, dado que, pois, pues, ademais do Carballiño, tamén tedes usuarios no Ribeiro, sabíamos que teñan desa intención de, pois, pues, modificar de algún sí. xeito o nome para intentar ampliálo sí. as dúas comarcas, non? Sí, no? queríamos modificar, En, en, en dous sentidos. Unha, eh, esto chamase porque naqueles tempos eran, fai 25 anos, eran, eran outros, uh -huh. o tema de igualdad ainda era moi... estaba, sí. sabe, estaba nacendo. E poñer bueno, a asociación de nais e pais uh -huh. de discapacitados Hasta ahora é a asociación de pais de, pais. de discapacitaos. Entón, nais e pais, e das comarcas do Concello e ao Ribeiro. Uh -huh. Ese é o que queremos facer. Eh, como vamos ter que para gestionar a residencia, pois tamén que queden incluídos no estatuto, aproveitaremos para facer claro. todo de vez uh -huh. e non andar cambiando dos por tres, pero esa é a intención que temos, como outra intención que temos tamén, que é facer un poñer unha placa unha vez que a residencia estea, estea concluída, uh -huh. ca ca a entidade da xente que fixo doazóns, relación da xente que fixo sí. doadorito, menganito, pa pa pa, uh -huh. creo que é un polo menos un Unha mínima recompensa que por sí. parte das expedición podemos facer, non? A parte do reconocimento público e privado. Tamén pois, pues, é algo tamén que dá sí, un pouco que pode... de satisfacción sí, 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 sí. personal, digamos, non? Si, sí. eu son un becario, eu fui un becario cando tiña dez anos da Fundación Barriada de la Maza uh -huh. e unha vez que fui unha coruña xa fai, non fai moito, pois entrei ali na sede da Fundación e ali teño unha placa enorme de todos os que foron becarios e listo estou eu, que sorprendidísimo. <laughs> Pois pues mire. Eh? Porque falo che do, sí. do ano xa 67, que non, non, non foi ahora. E, e claro, pues, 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 bueno, quedará aí para a posteridade. Bueno, pero iso é algo bonito de, pues sí. de recordar sempre. Sí, no? sí, sí. Bueno, pois pues, dende aquí tamén animamos a todos os nosos espectadores a que vos aporten esa pequena axuda para esta construcción. Que moitas que, pequenas axudas sí, un moito, grano non fai sí. granero para a axuda ao companheiro. Si, sí, eso si. Sí, sí. sí. Entonces pois, pues, nada, todos os que queiran máis información, pois, pues, a través da nosa página digital, pois, pues, aí está toda a información para poder facer esa doazón. Pues moitas gracias por estar xe con nos. Gracias eh, a ti, este María, e a Badal por, uh -huh. por invitarme a estar aquí a, a poder seguir incidindo nesta, nesta bonita historia. Por suposto, xa sabedes que todo o que faga falla por esta Muy causa. Bien. Aquí estamos. Moitas gracias. Eu os nosos espectadores, tamén, moitas gracias por estar con nós. e vemonos de novo en Acotío.